chamada xeoloxía. Hoxe imos entrar nalgunhas das construccións que podemos atopar no Xeoparque Montiña do Calero. Desde os actuais miradoiros aos fornos de cal ou caleiras, queredes coñecelos? Pois benvidos. Falámonos de que no Xeoparque hai povos paleozoicos. Que é iso? Son 6 povos do xeoparque feitos coas rochas de máis de 400 millóns de anos. Que rochas hai no Xeoparque? Calcáreas, lousas, ollos de sapo e cuarcitos. Que povos son eses? Roxán, Céramo e Salceda en Folgoso do Cobrel. A Seara e Camporola en Quiroga. Moreiras de Abaixo en Rivas de Cinco. Fornos de cal. Que son? Son construcións feitas de pedra que serven para a fabricación do cal coas rochas calcáreas. Son construcións de pedra circulares que se facían nas ladeiras. Tiñan un burato na parte de arriba e outro na base. Como funcionaban os fornos de cal? Os caleiros introducían as pedras calcáreas pola parte superior do forno e despois cubríanos con grandes lousas. A continuación, prendíaselle lume e deixábaselle arder unhas 60 horas. Para manter o lume, botábaselle queiroas e toxos. Cando as pedras estaban calcinadas, había que deixalas enfriar durante 3 días. Cando sacaban as pedras, estaban totalmente brancas, por eso estaban listas para movelas e convertilas en pó. Para que serve o cal? O cal usábano para pintar ou branquear paredes e para facer argamasa ou cemento. Para branquear a roupa, para curtir as peles dos animais e para botar na terra para que dera mellores colleitas. Onde hai caleiras ou fornos de cal? En Larbacú, en Parada Seca, a Seara e Telixida. E castros? Onde hai castro neste territorio? Aquí, na Serra de Vendorio, que está o castro de Penadomingo. No Courel, o Castro da Torre. Tamén hai xeomiradores. Que son? Son uns lugares onde hai preciosos vistas do noso territorio. Sabes o nome de algún deses xeomiradores? Si, Pena do Ladeiro, As Pontes e Campodora. E ata aquí chega a nosa entrevista. Vémonos no noso Xeoparque.